Bueno, empezamos polas baixas logo. Bueno, non sendo a de Rubén e Alberto, que xa sabedes que son de larga duración, o resto están todos ao 100%. A ver mañán, queda o adestramento de mañán, pero bueno, Samu xa fixo toda a semana adestramento co grupo, o que pasa que lle falta, evidentemente, pois, coller o ritmo despois de tanto tempo parado, pero o resto están todos. Bueno, son de dous equipos, vos e o Bergantiños, que pois, tuvestes baixas importantes durante o verán, pero tamén vos reforzastes con outros xogadores, non sei un pouquiño, bueno mirando agora ao rival, si esperas un Bergantiños moi diferente do ano pasado. No, o levamos falando toda a semana. Eu creo que é un equipo que sigue a mesma filosofía o club que o Compostela, línea continuista, tanto de xogadores como de adestrador. Aí están os resultados, creo que somos dous equipos moi parexos neso, ademais bueno, da cantidade de puntos que facemos, da solvencia, de que somos rivais de entidade na categoría. Eu creo bueno, que nos coñecemos moi ben os dous equipos, os dous adestradores, que sabemos ben pois, o que fai o equipo rival, e a partir de aí, pois, bueno, tamén buscando solucións de como contrarrestar. O ano pasado, a pesar de que erades dous equipos dos máis goleadores, vimos un marcador corto, un 0-1 nos dous partidos. Non sei se crees que a liña que pode ir por aí tamén este ano. Bueno, eu creo que cando hai tanta igualdad sobre o céspede de dous equipos, pois que ao final os pequenos detalles son os que marcan a diferencia. Nese senso, o ano pasado, tanto alá nas Eiroas como aquí, os goles foron a balón parado, en córner, e bueno, creo que eso que che dicía, cando hai tanta igualdade, pois ao mellor non é tan sinxelo facer goles. Bueno, xa sabes que a nós nos gusta falar de favoritos, non sei se neste caso podemos falar de algún. Bueno, evidentemente non xogamos na casa, está claro que vamos a xogar contra un dos gallitos da categoría, o equipo que o ano pasado pois estuvo aí pelexando con nós por conseguir o liderato e ser campeón de liga, pero bueno, nós xogamos na casa, xogamos en San Lázaro, alá onde vamos, sea aquí ou fora, sempre vamos a polos tres puntos, pero estando en San Lázaro, pois, evidentemente dou favorito ao meu equipo. Bueno, empeza o Tourmalet, obviamente sempre falamos de ir partido a partido, eso no corto plazo, pero a largo plazo, se se pode acabar no liderato como agora con máis puntos de ventaxa, pois supoño que tamén o firmamos. Sería perfecto, sí, está claro. Como ti ben dis, vamos a ir semana a semana, pero sí é certo que bueno, o cuerpo técnico sempre miramos un pouquiño máis alá, un pouco pensando en recadar información dos rivais, en ir mirando de reollo o que van facendo, e bueno, para que cando chegue o partido contra eles, pois telos máis que controlados. Acabar este mes na mesma posición na que estamos, a verdade é que sería moi bo, porque eso quere dicir que puntuamos nestes catro partidos e que, bueno, que seguimos estando por encima deses equipos que veñen detrás. Non sei se para xogar contra o Bergantiños, un rival desta entidade, pois si cambia moito o plantexamento que podemos ver do Compostela. No, nós somos fieles á nosa idea, creo que xa o equipo ten unha seña de identidade máis que calada, máis que contrastada. Evidentemente sempre falamos cada tempada, este ano aínda máis, pois que buscamos darlle esa volta de tuerca ás distintas situacións que se dan nos partidos, non pensando tanto nos rivales ou nun rival en concreto, sino en ter recursos para o que é o largo do ano. Nós, ao final, o corpo técnico que buscamos é que o equipo teña cantas máis variedades e cantas máis caras, por dicirlo así, para afrontar o partido mellor. O noso plantexamento é claro, xogamos na casa, temos que ser ou intentar ser protagonistas co balón, levar iniciativa e a partir de aí estar moi pendientes de que o Bergantiños non faga o que lle dá tanto éxito, que é o balón parado e as transicións rápidas. Mirando el Bergantiños de este año, del año pasado, bueno, se dice que tienen incluso mejor equipo que el año pasado. ¿Tú cómo lo ves? ¿Qué diferencias puedes apreciar? De mejor equipo este año que el año pasado? Sí, a ver, yo creo que ha hecho los fichajes que ha hecho son contrastados en esta categoría y en categoría superior. Yo creo que vuelve a ser, sin ninguna duda, un claro candidato favorito a estar entre los cuatro primeros, incluso a ganar la liga, por el potencial futbolístico y económico que tiene ese club. Ha conseguido fichar a jugadores de mucha entidad. Ya el año pasado, pues, tenía un jugador como Rivera, que te asegura, pues, muchos goles, y este año, pues, se le ha sumado Cano, que es velocidad. Han fichado hace nada, pues, a Ikebi, que también en cuanto coja el ritmo va a ser un referente en ataque, en el medio campo Diego, atrás han cerrado un poco más la línea defensiva con Marcos y con Agulló y Caridad. Bueno, yo creo que es un equipo que, jugador por jugador, tiene muchísimo potencial. ¿Y el Compostela? ¿Mejor o peor que el año pasado? Y el Compostela, evidentemente, llevamos un inicio muchísimo mejor que el del año pasado, seguimos en la estela del año pasado y yo creo que lo que el Compostela está demostrando es que temporada tras temporada se reinventa y va siempre creciendo. Por lo tanto, si cada año vas mejorando, eso es que el equipo es mejor. ¿Qué Bergantiños esperas? Bueno, ¿Crees que cambiará el sistema, cambiará su forma de jugar? No, a ver, el Bergantiños tiene capacidad tanto para hacerse fuertes defensivamente e intentar contragolpear, como querer tener la pelota. Yo creo que vendrán a este segundo, o con esta segunda opción, intentar jugar de tú a tú. Vienen a un campo que tiene dimensiones amplias, que va a poder tener la pelota, pero evidentemente van a tener enfrente a un Compostela que esa cara es la que mejor se le da. Las claves, ¿dónde puedes? Lo decía antes, va a estar en los pequeños detalles. En este tipo de partidos siempre se habla de que se va a llevar el gato al agua el equipo que menos errores cometa. Yo más que, bueno, le doy la vuelta a la tortilla, más que el que menos errores cometa, yo creo que va a ser el equipo que más acertado esté, haciendo las cosas que plantee y siendo valientes, porque al final para estos partidos son partidos de tener carácter, de tener personalidad y de querer ganar el partido desde el minuto.